Xornada de puntuar na primeira Futgal. O Unión impuxos a San Martín, o Abanqueiro venceu pola mínima o Dena e o Valiño empatou co líder, o Ribadumia. No grupo 2, a Esteirana tamén igualou forzas co primeiro clasificado, o Bertamiráns. A 19ª xornada da primeira Futgal deixou unha chuvia de puntos para os equipos da comarca enmarcados nos grupos 2 e 5. Neste último, o Unión e o Abanqueiro sumaron de 3, mentres que o Valiño igualou forzas co líder do grupo. Os dasados visitaron o domingo o Municipal de Vilaxoán, onde xogaron ante un gran rival, o San Martín. Os vermellos tiveron que suar para controlar o esférico e o xogo, pero no minuto 35 os seus esforzos víronse recompensados grazas ao tanto de Sami, 0-1 que avantaxaba a Unión ao descanso. O paso por vestiarios reforzou os visitantes que os 3 minutos a continuación do duelo xa gañaba por 0-2, despois do tanto de Óscar Galván. En o 52, Borja Garrido firmou o 0-3, pero no 69 foi expulsado por vermello directo, deixando o seu equipo en inferioridade. O San Martín aproveitou esta situación e comezou a cortar distancias, primeiro no 81 e logo no 92, poñendo o 2-3. Non puido igualar o marcador, pero a Unión bateu a portería local no 94 para facer o definitivo 2-4. Gran triunfo da Unión, que segue terceiro, pero se achega ao segundo posto grazas á derrota do Marín, que ten 2 puntos de vantaxe co Rianxeiros. O Abanqueiro tomou aire a costa do Unión Dena. Os de Boiro precisaban gañar para coller algo de marxe co descenso, zona perigosa que teñen agora a 8 puntos logo dun traballado triunfo. As Cachizas acolleu este duelo que comezou cos dous equipos disputándose o coiro, pero que rapidamente comezou a decantarse para os visitantes. Antes do cuarto de hora de xogo, o Abanqueiro adelantouse co gol de Brais Outeiral, dominio que mantivo o cadro da Charca e que ampliou no 28 co 0-2 obra de Josep Parga. A volta dos vestiarios, o Dena curtou distancias cun tanto no 48 e os boirenses intentaron ampliar a súa renda para afrontar con garantías o resto do encontro, pero faltoulles efectividade. Defensivamente aguantaron os envites locais, pero no 90 quedáronse cun home menos pola expulsión por dobra amarela de Jesús Outeiral, algo que non afectou o resultado final. 1-2 para o Banqueiro, que pechou a xornada 14º con 8 puntos de marxe co descenso. Na zona perigosa segue o Valiño, que firmou un gran encontro ante o líder do grupo 5, o Ribadumia. Os de Cabo de Cruz tiñan o obxectivo de sair do descenso, pero quedáronse a medio camiño. O Ribadumia amosou o seu poderío, pero foron os locais os que deron o primeiro golpe. Juan Tomé non dubidou e no 23 bateu a portería pontevedresa para adiantarse no marcador, vantaxe coa que rematou a primeira metade, pero os visitantes reaccionaron e no 49 puxeron o empate. O Valiño aguantou os intentos do líder por darlle a volta ao marcador, pero non puido aproveitar as súas ocasións para deixar o triunfo na casa. Empate a uns que deixa os de Cabo de Cruz ante penúltimos e un punto por debaixo da permanencia marcada polo amanecer. Mentres que no grupo 2 o Ata de agora pecha cancelas anulou tamén o primeiro clasificado. Esteirana e Bertamiráns vironse as caras no Seso Lisvara e os dous conxuntos, con dinámicas opostas na competición, non pasaron do empate. O 0-0 inicial mantívose ao longo dos 90 minutos do partido, polo que houbo reparto de puntos. Os muradán sumaron un que os deixou no penúltimo lugar da táboa e ten a permanencia a 9 puntos.